A Superliga 2 de voleibol continúa este sábado coa novena xornada e promete emocións ao límite. O Rotogal Boiro enfrontarase ao Club Voleibol Cupaneguía nun partido clave para seguir pelexando pola parte alta da táboa. A Superliga 2 de voleibol segue en alza e a novena xornada deste sábado ven cargada de emocións e intensidade. O Rotogal Boiro xogará co apoio da súa afección na casa, no pabillón da Cachada, para enfrontarse ao Club de Voleibol Cupaneguía, nun duelo directo por manterse na parte alta da clasificación. O equipo boirense, situado actualmente no cuarto posto, buscará sumar puntos para o ascenso ante un equipo que se atopa nun sexto lugar da clasificación xeral. Ambos os equipos están cerca e é que o Cupaneguía conta con 11 puntos, mentres que o Rotogal conta con 14, unha diferenza de tan só 3 puntos que marcan o rumbo de ambos contrincantes na Liga. Con isto, espérase un partido de gran nivel, no que cada punto contará para chegarse á meta de alcanzar os postos de ascenso. O encontro terá lugar o sábado 29 de novembro, ás 7 da tarde. Unha vitoria no pabillón da Cachada podería ser clave para os intereses do Rotogal Boiro na súa loita por seguir escalando na clasificación xeral.